Gracias, presidente. Buen día a todas y a todos. A Sala do Contencioso Administrativo do Supremo anulou no pasado mes de marzo a resolución da Xunta pola que se aprobou o Plan de Modernización das Concesións. A sentencia estima un recurso interposto pola Comisión Nacional de Competencia contra o fallo do Tribunal Superior de Justiza de Galiza, que consideraba esta resolución axustada ao dereito. No seu recurso, a Comisión Nacional da Competencia alegou que o plan implicaba a prórroga automática de todas as concesións e que era contrario ao regulamento do Parlamento Europeo e do Consello, que fixa a duración dos contratos do servizo público non poderían superar os 10 anos para os servizos de autobús. O fallo valora que a prolongación das concesións é incondicional e otorga 10 anos máis a todas as concesións en vigor, con independencia do seu período inicial, do período xa transcurrido ou de calquera outra circunstancia, o que vulnera a normativa europea. E todas estas prórrogas a cambio de novas inversións tecnolóxicas e de carácter medioambiental. A aprobación no ano 2010 da prórroga express, que agora anula o constitucional, estivo rodeada de polémica, ante a inminente entrada en vigor do Regulamento Europeo do sector. A Xunta aprobou esta lei na que se sustentou na prolongación do prazo sen ditame do Comité Galego de Transportes nin do Consello Económico Social. Tampouco lle remitiu ás outras consellerías, como era preceptivo para todos os anteproxectos de lei, pero especialmente neste que afectaba as competencias de educación, como é o transporte escolar. O Tribunal Supremo non cuestiona a lei galega do ano 2009, pero sí cuestiona a resolución do ano 2010. Isto vai a traer graves consecuencias para o sector do transporte de viaxeiros e viaxeiras por estrada e deixa nunha crítica situación de alegalidade a maioría das concesións en Galiza. Aquí o Goberno de Galiza está obrigado a corrixir a normativa e a relicitar os contratos que foron ampliados de xeito ilegal por medio do sistema de prórroga. A famosa prórroga restringía a competencia porque implicaba o peche absoluto do mercado, con prazos desproporcionados, un xeito de perpetuar aos operadores tradicionais. Isto crea a longo prazo oligopolios que están pechando a outros operadores a porta de entrada ao mercado galego, onde se contradí o regulamento comunitario do ano 2007, onde se establecía que só se podían autorizar prórrogas en casos moi concretos e cun límite máximo de 5 anos. E ante isto, o goberno do PP promoveu a toda presa o cambio legislativo para eludir este feito. E 3 días antes de que entrara en vigor a propia este cambio, non? No DOGA se publica a lei con carácter de urxencia, que ampliou a vixencia das concesións por outros 10 anos, contados dende a data de vencemento. A lei urxente prorrogou as 143 autorizacións vixentes naquel momento. Na maioría dos casos, a mesma empresa continuaría prestando o servizo máis alá do 2020 e as últimas caducarán alá por o ano 2029. 44 destas prórrogas que van máis alá do ano 23, entre elas as que unen as cidades galegas coas súas áreas metropolitanas. E, ademais, un bon número de grandes grupos, como é Monbús e Arriba Noroeste, foron as grandes beneficiarias. Establecer os criterios sociais e cualitativos para manter e incrementar as normas de calidade para as obligacións do servizo público, con respecto ás condicións mínimas de funcionamento, os dereitos de viaxeiras e viaxeiros, as necesidades das persoas con mobilidade reducida, a protección medioambiental, a seguridade dos mesmos. Así como as obrigas derivadas dos convenios colectivos e outras normas e acordos relativos aos lugares de traballo e de protección social no lugar de prestación do servizo. Para poder asegurar a transparencia en uns termos comparables de competencia entre operadores ou como advertir o risco de dumping social, as autoridades competentes deben impoñer as normas de calidade específicas en materia social e de servizos. Debemos preservar e mellorar o transporte público como elemento de articulación e cohesión territorial, social e económica, pola súa accesibilidade nas localidades, tendo en conta o noso modelo de poboación dispersa, coa posibilidade de ofrecer un mellor prezo ás usuarias e usuarios e ventaxas medioambientais e ofrecer a redistribución dos distintos medios de transporte. Nestes momentos de crise económica non houve unha preocupación polo servicio comunitario, nin tampouco se tivo en conta o aumento do envellecemento da poboación, moi alarmante nesta terra, facilitándolles a mobilidade pola nosa xeografía. Imos apoiar esta moción porque
Creemos que hay que dar una solución muy, muy urgente a este problema, porque está dentro de un baleiro legal, para garantir a movilidade do conxunto do país y también para dar unas boas condiciones óptimas a los operadores de transporte. Muchas gracias. Gracias, señora Fernández. Grupo Parlamentario